Hola, aquí Fran da Lobeira para contarvos coa axuda de xente moi posta en informática, estatística e matemáticas por que a vindeira lista de abril, que pecha o ano de proxecto das listas das 50 do YouTube e todas as que veñan detrás, será moito máis xusta e dinámica. Dentro intro. A Lobeira Today. A lista das 50 canles máis seguidas do YouTube comezou como un proxecto para poñer en valor as canles persoais que creaban contido regularmente na rede vermella. Tentei non facer dende un principio do xeito máis xusto e menos sesgado posible. Mais co rudimentario da toma de datos, toma que só me permitía nun principio coñecer o número de suscriptores, as canles quedaban ordeadas por tamaño en canto aos suscriptores. As regras iniciais pouco mudaron dende o principio, todos as coñecer poderlas atopar nesta ligazón de arriba. En resumo, o que tentei dende un principio foi facer con todas as canles, grandes e pequenas, o que moi pouca xente fixera ata entón coa miña propia canle. O tema é que sempre mandivo a rondar a cabeza a mellorar a toma de datos para poder ter en conta moitos máis factores e así ser máis xusto. Tentamos valorar as canles polas métricas que teñen. Nese momento que mandaba a dar voltas todo pola chola, atopeime coa comunidade de Twitch en galego e de Pod galego. Estas dúas comunidades inspiráronme a seguir tentando facer as cousas ben e entre medias pois coñecín a Iago de Recuncho Gamer, It's a me, que me deu a idea de utilizar as APIs de Google xunto cunha folla de Excel para a toma de máis datos, e coñecín a Pablo, que oides coñecer agora, que foi o que desenrolou a ferramenta que a partir de agora vai ser coa que tomé vemos os datos das canles en YouTube. Preséntese usted, por favor, señor Fede. Señor Fede, yo pues... Hola, Fede, yo disque ven porque de pequeño justo dame moito de Fede ya por todos, la metíame por todos los temas y tal. Por aquí también din que Fede llama moito cosas ordenadores, pero bueno. Sí que me lo dice ahí. Bueno, mi nombre es Pablo Villaverde. Sí que dende que estaba, pues igual no instituto, sí que estiven aí trasteando con modificando xogos, de feito con algúns amigos tamén fixemos algún xogo online no seu momento, o que pasa é que, bueno, non foron moito adiante. E despois o collín, que igual se sorprende porque é un pouco un desvío, pero logo acabei estudando administración de empresas no seu momento. Ade. O que pasa é que non me chistaba moito como funcionaba, de feito fixen prácticas nun banco e non me gustaba para onde estaba indo a banca, e iso que xa fora despois das preferentes. E acabei facendo un FP de administración de sistemas, un FP aquí en Vilaxoán, Garousa. Bueno, sempre me gustaron aí a informática e tal, e despois pues, empecé seguín programando, porque xa programara antes xogos e tal, pero fun así a cabalo entre o que é administración de sistemas, que levar as entrañas das aplicacións, e a pura programación. E así é todo, máis ou menos sigue sendo o que me dedico agora. E despois, pois, con todo isto do Twitch en galego e demais, surdiron así necesidades, como facer os bots para os avisos de cando a xente estaba emitindo en directo e todo isto, e comecei a trastear que eso podía ser simplificar moito facendo algunhas consultas pois a determinados servizos que Twitch ou YouTube ofrecen en aberto, con algunhas limitacións, pero que ofrecen en aberto para que calquera poda cacharrear aí con el. E a raíz disso coñecín aquí a este home, a súa labor que le va facendo desde hai un ano. Bueno, pues, para facer o aviso das canles de YouTube, pues, puxeronme en contacto con él. E despois aí vimos que aí había posibilidades de ampliar ese e non quedarnos no tema dos simples avisos e de que podíamos simplificar moito aí todo o tema da extracción dos datos. Entón, pues, y qué contento me puxen este día. Ese día que vimos que podía sacarse más cosas, qué contento me puxen. Porque al final fixemos. Ya me meto ahí no lote como si, vamos. Al final fixeche una máquina, ¿no? Una aplicación, por decirlo de alguna manera, que o que toma son os datos de un xeito, digamos, automático, ¿no? Sí. Sí, básicamente colle una lista de canles que te especifiques. Colleche pues, as estadísticas principais das que Google proporciona, bueno, YouTube, Google,
proporcionan, pues eso, visualizacións, o última canle que se, o perdón, o último vídeo que se emitiu. O número de visualizacións, de número de suscripcións, número de vídeos públicos, ollo, hai que especificar iso, número de vídeos públicos, non conta nin ocultos nin secretos, o sea, nin privados, e data e título do último vídeo publicado, non sei, que axudanos moito tamén iso. E con todo iso e moita maña, pois acabamos ter pois unha tabla Excel cada mes dos datos, de todos eses datos listados, de todas as canles listadas que temos xa. Jo, pois era iso, era somente pois, situarte, poñer a Fedello, a Pablo, na onda deste proxecto de Aloveira Today e darlle importancia a esta labor de automatización de toma de datos, que é quizáis o que máis tempo aforra de todo o proceso. Nada máis, moitas grazas, Pablo. Tras a leguilla que supuxo contar con moitos máis datos de cada canle, a dúbida que me xurdiu, e foi pola que vos puxen aquel cuestionario no que moitos participastes, apareceredes na pantalla final todos os agradecementos, xurdiume a dúbida de como tratar eses datos para ordear dunha maneira o máis xusta posible e o menos sesgada posible as canles en activo de cada mes. E aí tirei de familia. Falei co meu primo Andrés e a súa muller Rosa, ambos matemáticos que ides a pasar a coñecer agora. Estamos aquí con Rosa Crujeiras, que é profesora da área de Estatística e Investigación Operativa da USC. Moi boas, Rosa, benvida. Boas, Fran, que tal? Dicirvos a todos que, aparte de ese título, Rosa ten tamén o título de... É a esposa de meu primo, a muller de meu primo Andrés, co que falaremos despois. Entón, o primeiro que quero é explicar como xurde esta necesidade. Hai que valorar eso de alguna maneira e plantexo yo a Andrés e a Rosa. E Rosa, que é estatística e que sabe disto unha barbaridade, propón, o sea, xunto con Andrés, pues propoñen facer o que se chaman os Theta Scores. Entón a pregunta xa sale sola. Que son os Theta Scores? Bueno, cando nos planteas esta cuestión, isto da ordenación e dos rankings a través de medias é un tema delicado, ¿no? Porque realmente influen moitas vertentes, pois ten que ter moito cuidado co que está medindo, que é o que reflexa realmente esas variables. Neste caso, do que se trata é pois un pouco de medir a popularidade destas canles, pero tamén tendo en conta cal é o esforzo que fan para chegar a onde están, ¿no? Sería moi sinxelo que un pensara máis números suscriptores arriba de todo, máis visualizacións arriba de todo. É que se ordenara así e dicir, bueno, pois agora, si este é de máis suscriptores, ademais visualizacións e ademais vídeos, pois esta vai a ser a primeira. Cando mellor, o que sí que é interesante, poñer as cousas en relativo, ¿no? Entón é aquí onde entran os Theta Scores, vale? Vos vou poñer un exemplo que seguro que entenderedes. Os Theta Scores se empregan moito a hora de ranquear rexións, por exemplo, en función de pues, indicadores de saúde pública, pero aquí o máis próximo, quizáis, e nos que vimos dentro do ámbito académico, é a asignación de bolsas de estudantes, ¿vale? Como se asignan as bolsas? Entón, pensemos nas bolsas de doutoramento, nas bolsas xa, pues, cando un xa quere entrar nuns estudos despois do grado e do mestrado. Claro, cando un remata unha titulación, dice, bueno, pois pues, eu remato con un 7. Ao mellor un 7 é unha moi boa nota en comparativa do grupo no que estás, e ao mellor noutro grupo un 7 pois non é unha nota tan boa. Entón os Theta Scores é unha operación que se lle fai aos datos, que o que trata é de corrixir a súa posición relativa no grupo. Se ti a túa nota, o 7, vale, nun grupo é a nota media, pois estarás no centro. Pero noutro grupo, o 7 pode estar por enriba da media, entón ti estarás nun lado positivo. O teu 7 pode estar por debaixo da media. Imaginemos que a media é 8, entón ti estarás nun lado negativo. Entón, os Theta Scores, os primeiros que corrixen é iso. E o segundo que corrixen
é a dispersión que teñen os datos. Vale? É moito máis difícil alonxarse dun grupo que está moi concentrado e aí destacar, vale? Que o mellor nun grupo que está moi disperso, é chegar a distancias moi grandes dun centro. O Z-score, técnicamente, o que fai é a un dato, restarlle a media do seu grupo e dividilo por unha medida da desviación, de canto se dispersan os datos. E isto produce que todas as variables que medimos, visualizacións ou suscritoras, que pasen a unha escala que sexa comparable. Un cero en visualizacións é unha canle que está na media de visualizacións. Un cero de suscritoras é unha canle que está na media de suscritoras. Valores positivos por enriba da media, valores negativos por debaixo da media. Isto permite que realmente todas as nosas variables que teñen magnitudes xa en si moi diferentes, pois que sexan comparables. E polo tanto tamén que se poidan ordear, que se poidan mesturar, que se poidan promediar e a partir diso pois facermos un. E aparte o que eu alcanzo a ver que se acada con todo isto é que pode haber unha variación moito máis grande, un movemento máis grande de mes a mes, non si? Claro, depende, porque aquí ademais, bueno, no caso no que ti estás traballando, no que non só contas as visualizacións ou as suscritoras, senón a diferenza, vale, con claro, datos anteriores, aquí o que traballamos é, e isto seguramente xo explicando, é sobre velocidades. Vamos a falar co profesor da área de matemática, isto é o que me dixo Rosa, que tiña que dicir. Profesor da área de matemática aplicada da UDC. É correcto. A Universidade da Coruña. Andrés. Vale, e tamén o marido de Rosa e primo meu, primo carnal. Entón, todo queda na familia. Todo queda na familia. De todo isto, non vamos dicir isto corto, pero todo isto estamos facendo para ver se a Lobeira Today acaba o número 1 na lista, nada máis. No primeiro momento, eu apliquei os Z-scores sobre o total, sobre a cantidade total. Pero logo unha bombilla, vale, acendeuse aí e dixen eu, e se o fago sobre a diferenza entre meses, porque xa tiña o dato tomado do mes anterior, dixen eu, se o fago sobre a diferenza tal, que foi o que faláramos da aceleración, me acordaba eu e tal. Velocidade, aceleración, claro. Entón, no momento en que un calcula diferencias, se nos lembramos cando estudiamos cálculo no bacharelato e veíamos a definición de derivada, non deixa de ser unha especie de cociente incremental, un con diferencias no numerador, no denominador, e obtén unha velocidade. Claro, e obtemos unha velocidade que despois esa velocidade é z-scorable, é dicir... É z-scorable, claro, porque non deixa de ser un indicador máis, claro. Entón non é o mesmo para unha canle grande, vale, gañar 20 suscriptores nuns días, vale, porque o mellor en relativo non lle supón nada, que a unha canle pequena que acaba de arrancar, pois a mellor gañar 20 suscriptores é un número moi significativo. Entón, estes Z-scores tamén, cando os calculamos, neste caso, sobre estas velocidades, sobre estas diferenzas, pois tamén producen ese efecto. Somos capaces de, neste caso, é importante dicir que como estas variables, pois estás medindo canles con unha trayectoria, con cifras realmente altas nesas variables e canles máis novas ou máis pequenas. Entón, o efecto que produce os Z-score e o traballar sobre as velocidades, o que fai é como mitigar esas diferencias e ter en conta que non todas parten do mesmo punto. Esta medición da velocidade, ¿no?, da chamada velocidade, ¿no?, de crecemento ou de decrecemento, sí, danos mellor idea de como evolucionan as canles nese mes, ¿no? Bueno, dá outra información, quero dicir, o que che está dando a información do crecemento ou do decrecemento, pues do número de seguidores da canle, ou do, por exemplo, de como de rápido ou de lento está sendo, pois, o número de vídeos que o propietario da canle está subindo. Entón, aí informa simplemente sobre rapidez, sobre cambios ao longo do tempo, non sobre o número total. E agora outra pregunta. Con que traballo mellor? Con tantos porcento de velocidade? É dicir, imagínate, se unha canle pois tiña 5.000 e agora ten 5.100, que traballo mellor? O Z-score sobre eses 100
ou o Z-score sobre o tanto porcentual que supón ese 100 para o número total de seguidores? Ou dá igual? Se vai dar igual. Se vai dar igual e, de novo, a razón é a mesma que antes. Como os Z-score son cantidades normalizadas, traballan en tanto por 100, en tanto por un, traballar sobre o total, traballar somente sobre unha cantidade parcial, vai ser o mismo, porque vas a normalizar, quero dicir, vas ter un denominador cando fagas o cociente, que che vai a facer que todo estea nesas unidades, nesa adimensionalización da que falábamos antes. Entón, o Z-score vai ser. Ao final, o Z-score che leva os teus datos. Cando faz o Z-score, claro, ti cando probas verás que hai cousas positivas e negativas. Non? Sí, entón, sí. Como é isto que teño suscriptoras negativas, que perdín sí, suscriptoras, sí, sí. Non? Todos aqueles que están por debaixo da media terán un indicador aí que é negativo, vale? Entón, sí, sí, sí. Da igual, no momento en que ti calculas o Z-score, vas a ter as observacións en escalas que son comparables. Pero a nivel mensual, refírome, é un indicador mellor que medir o total, non? Penso eu, sí, vamos. Sí, sí, a ver. Todo depende do que un queira valorar. Si realmente o que un quere primar é canles onde os usuarios están medrando moi rapidamente, quero dicir que é o que se di isto vulgarmente, ¿no? De que está subindo como a espuma. Pois entón, claro, aí a velocidade che vai indicar moi ben ese crecemento rápido. Que se pode agardar deste tipo de valoración, refírome? Do que ti viche, ¿no? en 12 días, que é a prova que fixen na folla que vos compartín, que se pode agardar? Podense agardar moito movimento? Se pode agardar máis movimento que se ti utilizas únicamente as variables de partida, justamente polo que comentábamos. Se ti utilizas un ranking que está baseado nas magnitudes que tes nas túas variables, as canles grandes van a seguir aparecendo arriba e realmente, aínda que haxa movemento que sexa en relativo moi importante para canles máis modestas, non o vas a ver. E, sen embargo, isto sí que permite ver eses incrementos, eses movementos na posición en relativo a situación na que está cada un. Pero agora ven a pregunta, ¿no? Que me está xurdindo agora mesmo na cabeza. Que, entón, si eu fago o Z-score desas velocidades, podo tamén facer o Z-score do total conxuntamente, claro, con esas velocidades? Claro que eso, ¿podo ou debo? A ver, podes e poderías. A ver, sen dúbida que poderías. Por qué? Porque teóricamente os Z-score, lembrate que están normalizados. Entón, estar normalizados, ti podes facer o Z-score de calquer indicador e despois facer promedios de todos os Z-scores que estás calculando de todos os teus indicadores, porque como están normalizados, estás sumando cantidades de alguma maneira que podemos decir que están adimensionalizadas, que non hai ningún problema para sumar unhas con outras. Non estás sumando tomates con leitugas ou... Non. Todo está nas mesmas unidades. De feito, non teñen unidades. Xusto por ese carácter adimensional que teñen os Z-scores. En termos do que eu quero acadar con todo este tema da valoración da lista, que sería máis, e agora vou entrecomiñar, como sempre, xusto para todas as canles, facer Z-score dos valores totais e das velocidades, só das velocidades, só dos valores totais, cal sería a forma máis xusta? Canto máis mellor ou como? Ben, Se o que estou valorando, se o que estou valorando, perdón, é o mes, nada máis. Xa, eu che diría que coller somente as velocidades sería pervertir un pouquiño o indicador. E che digo polo seguinte, imagínate un caso moi simple. Unha canle que ten 4 seguidores, de acordo? Un mes e despois ten 8, e despois outro mes ten 4, e despois outro mes ten 8, e outro mes ten 4. Si calculas as velocidades desa canle mes a mes, o que te está dando é que de repente nun mes ten algo así como o 200% de velocidade, se pensamos en tanto por cento, sí. Entón, que é un crecemento rapidísimo, doblou o seu número de seguidores nun mes. E despois, o mes seguinte, que pasou? Que diminuiu a metade o número de seguidores. Cando estamos falando dunha canle que fluctuou entre 8 e 4, 8 e 4. Que é o que está pasando? Que aí hai que ter en conta o número total de seguidores. Sen dúbida, porque a velocidade non se está dando a fotografía correcta do que se está pasando a esa canle. Sí. Entón, claro, eu creo que a velocidade é importante,
pero o número total de seguidores tamén é importante, claro. Claro. O sea, o moi grande vai seguir sendo moi grande e o moi pequeno vai seguir sendo moi pequeno, pero os que se movan, os que medren de repente moito, ou temos aí o caso de Rogelio, ¿no? Pois vaise traducir en movimentos dentro de lista, que é quizáis algo do que eu quería buscar, ¿no? Algo do que eu quería o que eu quería chegar, ¿no? Con todo isto, que houbera máis movimento tipo lista de éxitos, unha cousa así. De feito, sería interesante ver un pouco como evoluciona, decir, bueno, pois se tites o top 5 ou o top 10 que máis ou menos se mantén, pois ver ese grupo intermedio, decir, como vai reaccionando, non? Seguramente haxa un colectivo que pois da igual que os sigas ou non os sigas, van a estar aí, non? Serán canles moi potentes de referencia, pero e que pasa cos que teñen un certo movimento? Isto como funciona, non? Esta clase media, como vai? Ti recomendas. Recomendo, canta. Penso así, en calquer modelo, porque no fondo ti estás facendo un pequeno cantos máis datos, mellor. Cantos máis datos mellor, sen dúbida, porque eso che vai dar unha visión máis global do fenómeno que estás a estudar, porque no fondo ti pensa que isto é como unha especie de serie de tempo donde ti estás intentando estudiala, facer un ranking, que é dicir, clasificala de maior a menor con unhas características. Entón, canta máis información teñas, pues tanto mellor. A min dábame moita rabia, claro, cando che caía unha canle con 50.000 seguidores en galego, que é unha canle moi grande para iso, pois dábame moita rabia, claro, saber cando vía que esa canle o seguinte mes publicaba vídeo, decía, ala, carallo, xa temos número un outra vez. No, xa decías ti, claro, quen desbanca iso, no? Pero, sen embargo, con este sistema sí que pode ser desbancada unha canle dese tamaño. Sí, sí, sí. Porque polo que seña ese mes que non publicou, non medrou ou... Non medrou, non vai a ter un incremento positivo que eleve neses termos relativos, entonces, bueno, claro, pues aí vai a perder. Este método, e tendo en conta esta comparativa que faz, que ao final se establece sobre esas diferenzas, o que non permite vivir de rendas. Eso é o que queremos valorar. Cal crees ti que debería ser a ponderación deses datos? Isto é chascarrillo, Non a nivel que valorarías ti máis nunha canle? O número de vídeos, o sea, que sube máis vídeos, que ten máis visualizacións ou que crece en suscriptores? A ver, aí aquí hai de todo. Aí xa é opinable, quero decir, cada persoa aí pode poñer uns pesos e unha ponderación, pois eu valoro máis canles grandes e valoro menos pois as velocidades, ou valoro moito máis o número de vídeos que se suben en vez do número de seguidores. Eso xa como modelador, pensa que no mundo da modelización matemática como modelador, un ten certos intereses persoais e, polo tanto, aí eu creo que xa queda a túa responsabilidade poñer as túas preferencias. Claro, pero refírome, pero o que eu non quero para nada é que se tente, que en ningún momento ninguén pense que isto é para beneficio de Aloveira Today ni para beneficio meu, ¿no? Pois entón, nese caso, para ser xustos e evitar non poñer a ningún tipo de ponderación e que todos os indicadores que poidas aportar a cada canle, pois pesan o mesmo. É dicir, sabes, como unha cuestión salomónica de todo poño por igual. Sí, que valga todo o mesmo, ¿no? Pois, jo, moitas grazas aos dous por ter atendido esta tolemia de teu primo. Que non ten que facer e entón busca. Bueno, pero é un tolemia matemática, é sempre interesante. Sí, hombre, sí. A ver, dentro que cabe, ti sabes, as mentes perturbadas tamén teñen boas ideas a veces. Visto todo isto, só dicirvos que este é o novo fondo que veredes, no que veredes se unha canle sube, manténse, baixa ou é nova entrada ou reentrada, con estes neóns de aquí, e desaparecen todo tipo de datos referentes ás métricas en canto a tanto porcento de crecemento, suscripcións, etc. Porque xa non importan tanto un só dato, senón que son todos os datos os que ordean
cada canle. Por eso ides ver moito movimento de mes a mes, como dicía Rosa e como dicía Andrés. Dicirvos que como o vindeiro 1 de maio é o aniversario da lista, é o primeiro, cúmprese o primeiro ano da lista das 50 do YouTube, realicei esta composición para meter nunha camiseta co nome de todas as canles que apareceron na lista das 50 do YouTube no seu primeiro ano de vida. Se queredes pedila, non tedes máis que dicirmo por privado e amañamos. Nada máis, considera suscribirte se que non estás, primeiro botón de gústame e darlle a compartir se así o merece e medre o YouTube galego. Vémonos noutra e aperta. Estamos grabando xa, eh? A ver, aquí di que chamome... Ah, estás grabando xa. Eso sabes que vou poñer.